agradecervos a vosa presencia, aos medios de comunicación basicamente porque, bueno, ás veces as cousas se non se lle dá visibilidade como se non se estiveran a facer ou como se non existiran, non? No caso que hoxe vamos a pôr a información a vosa disposición para que lla trasladedes tamén aos veciños da nosa provincia, trata sobre a accesibilidade. Percatámonos, como moitas cuestións que xa coñecedes, de que sempre se está a falar das cousas, mas nunca se lle pon solución. E o problema da accesibilidade, en que as administracións públicas temos a obriga de ser exemplares, polo tanto de practicala, non sempre se corresponden esas palabras á realidade. Para non estenderme moito e darle paso a Paula e os compañeiros da empresa Combina Social que desmenucen máis o tema polo miúdo, simplemente dicirvos que, primeiro, que este traballo vai en búsqueda de identificar as cousas que son necesarias, pôr en riba da mesa as posibles discriminacións que se están a practicar, facilitar o acceso aos servicios públicos a todos os veciños e veciñas da nosa provincia, promover o diseño para adaptar contidos e espazos e logo establecer medidas tanto a nivel externo como interno que solventen as situacións que se estén a dar. Establecer tamén, elaborar e implementar directrices e que proporcionen asesoramento, información e ferramentas ao persoal da propia casa. Queremos convertirnos como Diputación nun referente, non só cumprir a lei, senón ser un referente con respecto a outras e, ademais, como ente local, pois tamén que os nosos concellos se vexan refletidos noutra administración de índole local que está ao seu servicio.